En primeiro lugar, esta provincia é un gran referente de loita contra o cambio climático. E isto é posible gracias a que na Deputación de Pontevedra temos un firme compromiso, pero que en todos e cada un dos concellos ese compromiso non son palabras, sino que son accións. Somos unha grande referencia no tratamento de residuos electrónicos e eléctricos. Somos unha referencia en todo o que ten que ver co tratamento dos residuos sólidos, co Revitaliza. Somos un grande exemplo na mobilidade segura que reduce o CO2, que permite que recuperemos o espacio público. Somos unha referencia en adicar recursos a saneamento, a abastecemento, a depuración. Somos unha grande referencia tamén en todo o que ten que ver coa aposta polo sector primario, apostando moito por todo o que ten que ver cos produtos ecolóxicos. Somos unha grande referencia na aposta en valor do territorio. Xa se di que esta provincia é un modelo a seguir. E certamente, eu digo dende a humildade, pero tamén do orgullo, de que temos esa conciencia, de que temos que traballar para mellorar a provincia, porque iso significa mellorar a vida da nosa xente.